O 1 de xaneiro do ano 2007, hai un ano, tamén polo decreto de tarifas desapareceu a que se denominaba daquela tarifa B0, que era a tarifa para o alumeado público dos concellos, que era unha tarifa tamén que non tiña que pagar por potencia instalada e tiña un precio kilovatio baixo a respecto de outros tarifas. Non? Por que afecta a Galiza? Porque, como todo mundo sabe, Galiza ten 315 concellos, pero ten máis de 30.000 núcleos de poboación, que é case a metade dos núcleos de poboación do Estado. Eso obriga os concellos galegos ter unha rede de alumeado público especialmente ampla, que ao desaparecer esta tarifa repercute negativamente nas arcas dos concellos. Curiosamente, cando se deu este debate en sede parlamentar, que xa advertía o BNG que isto iba a ter custe para os concellos galegos a respecto desta tarifa, o PSOE daquela dixo que non había tanto problema porque poderían os concellos acollerse a tarifa noturna. Un ano despois, tamén estamos ás portas, se non mudamos este decreto, de que se aparezan as tarifas noturna. Co cal, Galiza sempre toca xogar un papel moi curioso no sector eléctrico, de gran produción enerxética, exportación, exploración dos nosos recursos naturais, das minas, ríos, montes, e no tema tarifario ser penalizados pola nosa situación e a nosa climatoloxía. Isto é responsabilidade directa de quen goberna o Estado, do PSOE, pero tamén é responsabilidade do Partido Popular, porque estamos, e temos que lembralo, baixo unha lei eléctrica do ano 97, feita polo Partido Popular con maioría, e que obrigaba a tarifa única no Estado. Con nova regulamentación desaparece, ou pretende o Goberno do Estado que desapareza a tarifa noturna, xera unha nova tarifa que xa reduce a bonificación que antes era, dicía, do 55% nas horas da noite a solo o 46%, e además incrementa o sobreprecio que antes era nas horas de día do 3% ao 35%. Isto, para adaptarse a esa nova tarifa, obriga a uns custes importantes ás familias galegas das súas acumuladores eléctricos, fundamentalmente, que está estimado en 40 euros por cada acumulador para unha casa. Nunha casa tranquilamente hai 5 acumuladores, estamos a falar en torno a 200 euros, que é unha das solucións técnicas posibles. Hai outras, esta é a máis comentada, que se pode poñer un autómata, son 500 euros, que decir, estamos falando de uns custes importantes a respecto da tarifa anual dunha casa, do que é a tarifa anual, solamente en gastos de investimentos neste primeiro semestre, que ronda o 75% do que é o gasto de factura enerxética dun ano de consumo normal. A máis, habría que pagar ás compañías eléctricas unhas novas cotas de acceso, de extensión, de enganche, etc., que andan entre 160 e 180 euros. Custes moi importantes para familias que, como temos repetido en moitas ocasións neste Parlamento, temos dos salarios máis baixos do Estado e as pensións máis baixas do Estado. E isto vai claramente en contra, efectivamente, deste tipo de economías. No caso galego, que hai máis de 160.000 fogares galegos acollidos á tarifa nocturna, que supera entre o 16 e 17% do consumo do Estado, ou sea, do usuario do Estado, ben motivado polo seguinte. Nós temos unha climatoloxía que temos que ter unhas fogares perfectamente con calefacción, dotados de calefacción, pensando no inverno, no outono, pero que é un consumo que, evidentemente, no verán e na primavera non se usa. Que tiña isto de positivo para os galegos e por que tiña esta incidencia tan importante para Galiza? Porque en todas as facturas eléctricas, que ainda que é un tema algo descoñecido, en todas as facturas eléctricas os usuarios pagamos polo propio consumo enerxético, polo que consumimos, pero pagamos polo que se denomina termo de potencia. Termo de potencia é a potencia que temos que contratar cada un de nós as compañías eléctricas para que nos garanta unha potencia mínima. Se vísemos unha factura de Fenosa, sempre na primeira línea veremos que hai un termo de potencia fixo. Consumamos ou non consumamos enerxía. O termo de potencia é a disponibilidade que esa compañía ten que ter para cada fogar. Entón, iso pagámoslo se consuma ou non se consuma. A tarifa nocturna obrigaba e obriga só ao termo de potencia das horas de día, que é cando menos consumo enerxético hai. E as horas nocturnas, o termo de potencia era ilimitado. Co cal, os fogares galegos acollidos a esta tarifa, por este concepto fixo, o termo de potencia, pagaban relativamente pouco, porque só pagaban o consumo que pudieran ter polo día, potencia necesaria polo día.
Con esta nova regulamentación, que a desaparición da tarifa eléctrica, os fogares galegos terán que acomodar o termo de potencia ao consumo que teñan realmente nas 24 horas, e é un concepto que van pagar todos os meses. Quer dizer, que van que ter que adaptar a súa factura eléctrica ao máximo período de consumo, que é no inverno, cando máis van consumir fundamentalmente pola calefacción, pero o termo de potencia van ter que seguir pagando na primavera e no verán que xa non se usa calefacción. Co cal é un prexuicio especificamente no caso de Galiza que non se dá, a mellor, noutras zonas do sur do Estado.